Impresionante o destes nenos, a verdade. Parece que teñen moitas ganas de festa. Xa che digo, Andrea, e isto segue así, porque agora veñen os nenos de quinto de primaria para deleitarnos co seu baile. Un aplauso.
They don't know you never the policy make you disappear. The fires in their eyes, the words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no